Bos días a todos e todas, tanto as persoas presentes como as que estades a escoitar dende as pantallas destas clases. Hoxe temos o prazer de ter connosco a Xosé Ramón López Boullón. Na actualidade é profesor de secundaria e traballou anteriormente como lingüista, na TVG, no Parlamento e tamén como técnico no proxecto Toponimia de Galicia, da Xunta. É membro da Asociación Galega de Onomástica, coautor do xogo Atopando Compostela e autor da toponimia de Ames. Monografía número 5 da colección Terra Nomeada da RAC. Actualmente preparando nesta colección a toponimia de Santiago de Compostela. E dito isto, deixábamos vos con Xosé Ramón, a quen agradecemos a súa presenza con ese agasallo. Pues moitísimas grazas por o agasallo. Non sei se compre descubrir ou para evitar tempo despois da sesión, pois o comparto con vos. Ben, o que nos trae hoxe aquí, pois, é a toponimia. Supoño que, ademais, estades a facer algún traballo ao redor dela, con ela, porque é unha realidade que temos o noso carón, coa que podemos aprender moitísimas cousas. Creo que o título do proxecto que estades a facer, que ao son da oralidade, creo que a toponimia favorece totalmente a lingua oral, o contacto coa lingua, coa fala, a través do que a propia lingua expresa e deixa testemunha no noso territorio. E por iso eu o que vou a comezar a facer, tendo un pequeno guión, centrándome un pouquiño nunha zona concreta do Concello de Ames. É un ben patrimonial, está amosando un itinerario antiquísimo, fundamentalmente medieval en relación co camiño a Santiago, pero moito máis anterior en virtude de que este camiño faise sobre os itinerarios e as vías romanas moitos séculos anteriores, non? E, polo tanto, temos aí, como acaba de ser a sesión anterior, un patrimonio arqueolóxico, un patrimonio arquitectónico, un patrimonio etnolóxico, antropolóxico, científico, pero tamén ese patrimonio non material, inmaterial que é a toponimia. E a toponimia é clave para entender o pasado e o presente de calquera lugar, e en concreto do Concello de Ames, quen foron os seus poboadores, cales as estruturas habitacionais, a estrutura administrativa, como aproveitaron a terra e a auga, e cal era o seu modo de vida, cales as súas vías de comunicación, e todo canto se creou e se identificou no seu terreno. De Casa Nova, se nos fixamos polo... Estábamos aquí, pasamos por aquí, as raíces, e xa a Casa Nova. Neste tramo vese a parte que afecta despois entre a Grela e o Milladoiro e entramos nun lugar que le chaman o Rodullo, o Redullo ou Redullo, coa harmonización vocálica, o retrúculo, do latín retrúculo, do verbo redollar, cultivar a terra por segunda vez ou cando brota o cultivo por segunda vez. Aí vos indico a atestación documental para que vexades a importancia que teñen estas cuestións para determinar a orixe e o significado dun topónimo. Di, agro que se dice de Rodullo, sito lugar de Paramuíño. Está atestado nun documento da Catedral de Santiago de 1586. E de aí chegamos a Pena Mosqueira, tamén é moi transparente, o que indica a realidade que ten esa pena, pois que non necesita sequera ningún comentario. Se é verdade que o Concello de Ames ten moitísimos, que se podía facer un traballo moi interesante sobre todos os topónimos
que teñen como radical ou como lexema a palabra pedra. E todas as variantes que hai sobre a palabra pedra. Temos para muiño, que ten unha das formas derivadas de petra, forma para, petra do muiño, para muiño. Temos a forma pera, temos pera individuído, temos pera, pera fita, pera, pera, pera tallada, tamén na zona da Grón. Porque temos todas unha diversidade de toponimia en relación coa pedra que ofrece múltiples variedades. Na entrada de Bertamiráns, por exemplo, hai un lugar que non está concebido como entidade, que, por tanto, non forma parte do nomenclato de entidades de poboación, que é para xó, que é un diminutivo, petraiolo, e que se tratan, por exemplo, noutros libros da colección, porque se dá no caso do Concello da Estrada en outros concellos. Ben, o caso da grela, o caso da grela moi significativo, ese diminutivo de gágara co sufixo ela, eu vivín no Milladoiro 10 anos, vivín aquí no Milladoiro 10 anos, non había nada disto, había por aí pola Agro do Cura, máis ou menos pola zona alrededor da ermida da capela, e había 4 nomes, porque identificaron cando construíron, os constructores iban construindo, a medida que construían, iba se facendo o Milladoiro. Despois vamos ver un plano aéreo de 1950, un voo aéreo de 1950, vamos a ver como encaixa perfectamente na estrutura do terreo pois todo o que temos agora de urbanización. Teríamos, tamén, entraríamos nun lugar que xa existía, que foi unha das primeiras urbanizacións que se fixeron aquí, no camiño da Grela, precisamente, indo cara a Grela, que é a urbanización Millalar, despois, a continuación, tamén a das Mimosas, pero aparece ese topónimo, que tamén hai que ser moi cauto, porque sen esa documentación necesaria, o que nos parece que é un derivado de millo, outra vez se xa unha alteración de Millarado, como hai outros moitos microtopónimos en ames, como Millaredo, Millariza, Millarada, etc. E depois está o Milladoiro, e aí xa non ten nada que ver con Milla, como ben sabedes, que é outra cousa que vamos contar esta. Conforme vamos vindo cara aquí, cara o Milladoiro, tramo final do camiño, pois aparece vos Bouciña, un diminutivo de Bouza, da palabra latina Baltea, que, como todos sabemos, no léxico común galego, as persoas de fala tradicional coñecen perfectamente o que é unha bouza, que é un matorral. Aparece Prado, aparece Areira, aparece Lacuna, xa no latín, pero Lacuna é unha palabra de orixe pre-romana, que se toma o latín a través desa palabra, e a Xerreira, que aparece aí tamén con alteración, probablemente pode ser unha xurreira, unha escorrentía, algo relacionado con eso. E aí puse unha interrogativa, se me daba por facer ou traicionarvos un pouco, facemos unha pregunta e preguntarvos, sendo un nome bastante transparente, todos sabemos o que é unha areira, e de que palabra deriva, supoño que me saberedes dicir, non? De que palabra provén? Que palabra está detrás dese topónimo que nos queda xa un poquinho máis aí no camiño portugués? Alguén sabería dicir? Non? Que palabra está detrás dunha areia? Ou que area, non? É moi común. Utilizámolo na lingua común. Ben, aquí temos a visión do tramo do camiño, sen nome ningún, desde raíces, pasando a Grela e chegando ao Millalar e a Fonteleira, ali onde está Mobles Compostela, na parte de atrás, antes de iniciar o último tramo do camiño pola travesía do Porto. Ben, temos aí tamén outros exemplos habituais na toponimia de Ames, como a Revolta, ese cambio brusco que fai, que dá un camiño nun territorio, fundamentalmente un monte, un camiño que vai a outro lugar, na proximidade de outro lugar. Reguiño, regueiro, repetido
de tres maneiras, as Cortiñas do Reguiño, Pilón do Reguiño, o Monte do Reguiño. A palabra camiño está moi presente en Ames, vese perfectamente, podes estudar perfectamente en Ames os camiños antigos, o camiño a Porto Mouros, pola zona da Meixenda, o camiño dos Arrieiros, onde estaban as tabernas antigas, onde pousaban, onde facían pousada os camiñantes, os arrieiros cando levaban as mercadorías dun lugar para outro. Dicir que a toponima nos está evidenciando toda esa realidade. Hai camiño dos arrieiros, hai camiño portugués, hai camiño da misa, lóxicamente xa con unha estructura da sociedade dependente da parroquia e do culto cristián, o camiño da misa, o camiño dos difuntos, a zona de Loureiros, a zona de Covas, non? Bueno, alguna imaxe para ilustrar o propio camiño, un elemento que ahora se utiliza como sendeirismo, como lugar de encontro, como vos dixía antes, de encontrarnos con esa paisaxe cultural que nos deixa o camiño. Ben, chegamos a Agrela, e como antes estaba posto tamén no itinerario inicial, pois non sei se alguén é deste lugar, hai algún entre os presentes que sexa daqui da zona da Agrela, de alguna destas urbanizacións. Si, sí, a casa de tua avó. Como lle chama a tua avó? Di Agrela ou Agrela? Di así como todo xunto ou fai pausa? Fai pausa, non? Está moi asentado tradicionalmente, por eso se estandarizou o topónimo como Agrela, non? Unha especie de aglutinación, pensando que se trata dun artigo, igual que no caso do nome da comarca, do corónimo Amaía, non? Que hoxe se utiliza a Amaía, non? Cando ven de Amaía, dun elemento prerrománico que significa cauce do río. Bueno, pois eso o temos aquí ao lado, non? A xente tamén, como vai transmitindo pois ese topónimo a sedacións seguintes, pois tamén vai quedando pois esa realidade. No letreiro, no rótulo da carretera, pois aparecía esta realidade, non? Pois aparecen moitos outros topónimos da realidade galega. Un dos máis conhecidos é o caso de Borove, o Borove. Temos aí nomes como indicando alturas, hai moitísimos que indican altura. É un lugar que ten zonas moi altas, o concello. E aquí temos unha que se asoma ao camiño portugués, que é o Cotón, non? O Cotón, que é, pois nada, ven esa palabra de cúbito, non? O cúbito, a forma que ten suave, un outeiro. Se entrades nun dicionario a ver a definición, pois vos vai definir así, como coto vegetal despois da corta. Vale. Chegamos xa polo camiño, xa estamos chegando ao Milladoiro, a esa famosa rotonda feita aí pola que cortou, pois, bueno, pois, como fan as infraestructuras, non? Levarse por diante pois, moito terreo e con el, pois, a veces, moitos elementos de patrimonio, mesmo material, como muiños, fontes, né? E aí temos o Milladoiro. Esa parte final do camiño que nace precisamente a partir do culto o apóstolo, a partir da que vos comentaba antes da Invenio, do sepulcro en Compostela. O século IX. Os últimos exemplos do que é a zona na que estamos agora. Conteleiras, de fontes tamén estamos identificados moitísimas fontes como elementos concretos do patrimonio, as fontes, a fonte do Picho, a fontiña, as fontelas, os diminutivos, as fonteleiras, etc. Aí temos, por exemplo, o Cruceiro da Magdalena, temos aquí a Estivada de Castelao. A Estivada é unha palabra que ven precisamente do labor que se fai no monte, de roturación, besar o monte, non? Facer a estirpata, que sería a palabra originaria da que nos ven a nosa estivada, por iso é con B.
Agro da Madalena, o Agro do Cura, sempre nas parroquias hai o Igrexaio, son os terreos. E aí xa, chegando o Linde, aí no camiño que vai pola travesa do Porto, aí temos a Galdra Chan, probablemente unha instalación de Gándara, Gándara, un terreo inculto, cheo de pedras, un pedregal, acompañado pois, esa realidade do terreo Chan, de forma composta, Agro do Medio, que se mantén no rueiro de como se outros como pardiñeiros, paretinarios, igual que pardiñas en Laraño para a tina, non? Para bien. Bueno, a localización tamén é importante. Vedes aquí que temos a palabra outeiro, pero temos tras do outeiro e tras do outeiro localizado de arriba, de abaixo, son localizadores na forma antigua cos adverbios perdidos en desuso, pero que se mantenen na toponimia, como é o caso de Susu, a Susana, estrada de Ourense, Yusu, de abaixo, que se conserva na documentación, pero que na toponimia vemos como se mantén en algúns nomes. E aquí xa a forma común, arriba e abaixo. Detrás, por un lado, no propio cubano, vemos atrás, a indicación que está atrás do Outeiro, porque o Outeiro debe estar por aquí, e, bueno, pues penas con seus nomes, como a pena Mosqueira, a Chea de Moscas, pues esta a pena do Moncho. E a pena do Moncho o recollín en Pedariño, unha pena que xusto queda por detrás, xusto donde empeza o abro do Cardenal Quiroga Palazzo, o Cardenal Guerra Campos, o Cardenal que era aquí de Ames, non? Aparece a pena do Moncho e unha lenda, unha cantiga que me cantou a señora que me indicou os nomes do lugar, ¿no? Poema que tamén recolle Rosalía de Castro. Esa cantiga popular recolle Rosalía de Castro non poema. Bueno, e aquí chegamos, ¿no? Chegamos ao final, ao lugar desde o que o Milladoiro adquire a categoría de monte de expresión da alegría, da ultrella, como Monte do Gozo fai do outro lado, de chegar ao final do camino. E aí, bueno, pues, hai un traballo do Concello, da Xunta, da Sociedade de Desenvolvemento Comarcal, que era onde traballábamos nos cando estábamos no proxecto Toponimia de Galicia, e traballábamos sobre fotografías aéreas, que era xa un luxo poder disponer dese material para recoñecer o territorio e ir polas parroquias a recoller directamente sobre as fotografías aéreas, pois aparecen tamén moitas lendas e tradicións vencelladas ao camiño. Por tanto, estamos nun concello, estamos nun territorio cargado, como vedes, de cultura. Volvo a repetir para rematar que só o camiñar pode se percibir a beleza no camiño en sí e a extensión da paisaxe agraria nas súas marxas, un percorrido pausado pola detención nos povos, observación detida da edificación desde a máis significada a máis humilde, así como a charla distendida cos aldeáns sobre os nomes dos lugares, os seus significados e tradicións. Eu convido-vos a que sigades percibindo esa beleza e seguindo o son da oralidade a nosa memoria colectiva e que se siga mantendo as idades levando tamén como fixeron con vos os avós e os vosos pais aos que veñan con vos en vindeiras xeracións. Así que, máis nada, se queredes facer unha pregunta pola miña parte, este simplemente foi unha zona, un curruncho de todo o que podemos comentar do Concello de Ames. ¿Hay alguna pregunta? ¿Sí? ¿En qué parte de Ames hay mayor concentración de topónimos y por qué? A ver, mayor concentración de topónimos
vai sempre vai estar determinado por as cuestións orográficas e demográficas, ¿no? Sí, tamén temos outra pregunta que é en que época se crearon máis topónimos. Bueno, na época que máis topónimos se crearon foi sobre todo a partir da época da transformación que houve na incorporación da lingua do galego como lingua xa de seu, pois aparecen moitísimos nomes relacionados co medio no que viven esos asentamentos. Hai un boom, ¿no? Digamos, unha explosión de identificación polo traballo agrícola, polo modus de vida, polo modus vivendi, ¿no? Pola forma de vida no territorio. Pero é certo que unha porcentaxe moi alta de topónimos se conservan das épocas anteriores, ¿no? É dicir, sobre todo a orografía, montes, ríos, todo o que ten que ver coa sinuosidade do terreo, co propio terreo, son moi antigos. A maioría do léxico que temos na toponimia procede do latín, ¿no? Entón estamos falando da pervivencia, por exemplo, de épocas anteriores aos romanos. Estamos falando como se conservan, os propios romanos conservan ou modifican algún caso, pero posteriormente tamén incorporación de xermánicos que son menos ou dos árabes. Para darche unha idea ou para darvos unha idea desas incorporacións, unha palabra que é moi identificada con nós, que se identifica moito con nós, que é a palabra aldea, é unha palabra de orixe árabe, pero é unha palabra que non se incorpora ao uso está asentada para definir o territorio ata o século XIII, non? Podemos pensar, non, os árabes estuveron aquí no 8 e pois empezaron a expulsarlos e considerarlos un inimigo, un infiel e todo ese tipo de cousas, e había que votarlos. Bueno, os testemunhos están aí. É dicir, temos unha toponimia nunha porcentaxe altísima que ven do latín, no paso do latín, no latín vulgar ao galego, os nomes do léxico común do galego que temos hoxe nos dicionarios son basicamente de orixe latina, pero moitas desas palabras que se transforman ou que se recollen a través do latín teñen pois unha raíz, un radical xa anterior da época romana, ou que son pre-romanos, ou como dicíamos antes, facendo esa valoración xeral, o que chamamos como celtas, ¿no? Mais no sentido de apropiarnos un pouco do concepto do que é Galicia e as terras relacionadas coa cultura castrexa, coa cultura megalítica, ¿no? Neste territorio con outras comunidades semellantes, ¿no? Pero eso sí, y claro, nacen moitísimas palabras do léxico común, fundamentalmente disso. A partir de xa temos esa lengua en uso, difundindo-a de xeración en xeración. Non sei se queres aclarar alguna outra cousa. Non, con isto xa estaría. Moitas grazas pola túa presenza aquí e por esta charla.